Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de mércores 21 do mes de xaneiro na radio e na televisión municipal de Cerceda. Falaremosles hoxe de contacontos. Este venres hai un contacontos para os máis pequenos da casa, na xornada de pasado mañán. Tamén este sábado que ven hai sábados de baile para todos aqueles que queiran divertirse. Falaremos do programa Promoción da Saúde que se está levando a cabo xa, do DNI que se pode renovar aquí en Cerceda a principios do mes que ven, e hoxe falaremos do grupo Malasa, esta gran empresa que ten en Cerceda moito protagonismo e que xenera moitos postos de traballo tamén aquí en Cerceda e incluso se están ampliando. Falaremos do Bos Días Cole, de doazón de sangue, da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo e de unha nova convocatoria de axudas da natalidade da Xunta de Galicia. Canto tempo para mañán as previsións son de que seguiremos con tempo revolto, as temperaturas si seguirán subindo, pero siga habendo posibilidades de precipitacións. Comezamos a crónica da xornada. Pasado mañán, venres, hai contacontos. Este próximo venres, día 23, haberá un contaconto na Biblioteca Municipal de Cerceda ás 5:30 da tarde para os máis pequenos da casa, é dicir, para aqueles de 0 a 5 anos, pois que vai recomendado este contacontos. O contacontos chámase A Viaxe de Nano, a viaxe de nano orientada para os máis pequenos da casa. É gratuito, este venres, tomen nota, día 23, este venres, ás 5:30 na Biblioteca Municipal de Cerceda, A Viaxe de Nano, contacontos para os máis pequenos. E o sábado, este sábado que ven, hai unha nova edición de sábados de baile, este programa de diversión para todos os usuarios dos centros locais sociais que hai espallados por todo o concello e que se concentra no local social de Cerceda con música e baile. Este sábado, día 24, dende este próximo sábado, día 24, de 7 da tarde a 10 da noite, no local social, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta, vai a estar o dúo Charada, que será o encargado de amenizar esta nova edición de sábados de baile. O Concello de Cerceda, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, está organizando un programa de promoción da saúde que vai dirixido á actividade física, alimentación saudable e benestar emocional. Este programa será dende este mes de xaneiro ata o mes de xuño en actividades teórico-prácticas todos os xoves polas mañáns ás 11 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. O programa comenzou xa este pasado xoves con alimentación saudable, continuará todos os xoves tanto con alimentación saudable como con talleres de cociña. Ese será o primeiro tema. Despois o segundo tema vai a ser o benestar emocional, que tamén comenzará a partir deste mes de xaneiro, a partir deste xoves, e van a ser varios xoves máis ao longo dos próximos meses. E por último estará a de actividade física, no que tamén serán sesións informativas sobre conceptos básicos e actividade física e recomendacións, así como tamén se farán camiñatas ao longo de a contorna do concello. Isto será tamén os xoves, comenzará en marzo, é dicir, hai durante todos os xoves hasta xuño esta actividade a que se poden sumar de xeito gratuito. Poden chamar por teléfono o 881 98 15 53, 881 98 15 53 pedindo máis información ou inscribíndose, ou tamén poden facelo a través dos servicios sociais do Concello que están na terceira planta da Casa Consistorial. En canto ao Documento Nacional de Identidade, o DNI, se pode renovar aquí en Cerceda a principios do vindeiro mes de febreiro. Xa está aberto o plazo para poder renovar o DNI, é dicir, para pedir cita para renovar o DNI ou o pasaporte, que será o luns 9 de febreiro. Será cando veña un equipo da Policía Nacional para facer ese trámite, que a súa unidade móvil.
Hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. Ali daranlle cita para ese día, luns 9 de febreiro. De momento, aínda quedan citas libres e se alguén quere, pode achegarse ao Concello, a planta baixa, ás oficinas da Policía e solicitar cita. 9 de febreiro, luns 9 de febreiro, se renova aqueles que queiran o DNI ou o pasaporte aquí en Cerceda. A próxima visita que se fará por parte da Policía Nacional para facer a renovación será o 14 de abril. Agora falámoslles de un importante grupo empresarial que ten sede importante tamén aquí no noso concello, no Polígono Industrial do Acevedo, que ademais está ampliando e que será a empresa xa que xera máis postos de traballo no noso concello. Pois ben, o Grupo Malasa triplicou os seus beneficios e ademais o Grupo Malasa xa culminou con éxito a súa reorganización accionarial, porque a compañía formalizou a adquisición do 30% do capital que ata de agora ostentaba Recha Inversión, sociedade patrimonial de Hortensia Herrero, que é a vicepresidenta de Mercadona e esposa de Juan Roig, que en este caso comprou as accións de Malasa, en este caso no verán do 2024. Agora, con ese movimento, Javier Pérez Patiño pasa a controlar o 100% da propiedade e consolida así o carácter familiar do Grupo Malasa, garantizando a plena continuidade na dirección da estrategia. Esta operación non altera o día a día da compañía, segundo fontes da dirección, a actividade industrial, a estrategia de negocio e a relación cos máis de 1000 empregados, tanto en España como en México, se manteñen sin cambios. Do mesmo xeito, o servicio aos seus máis de 90 clientes internacionais, líderes nos sectores do retail e hostelería segura, seguirán operando baixo os mesmos estándares de excelencia que definiron a firma durante 3 décadas. O Grupo Malasa fortaleceuse en canto a súa estrutura e o seu posicionamento como líder en fabricación de mobiliario a medida. Con esta nova configuración accionarial, o Grupo Malasa, un dos provedores máis importantes de Inditex, encara o futuro centrada en potenciar a súa capacidade industrial e o seu liderazgo sectorial. A compañía reafirma a súa aposta pola innovación e os valores coas que convertiu en un socio estratégico de grandes grupos internacionais, mantendo a esencia de que xa guiou durante máis de 30 anos na súa trayectoria. Estes cambios na súa cúpula se producen no momento dulce para a compañía que pechou o último exercicio, o do 2024, con un volumen de negocio neto de 16,2 millóns de euros, casi triplicando os máis de 5 millóns do ano 2023, segundo consta nas contas do grupo. A sociedade comercial Malasa anotouse unhas ventas de casi 97 millóns de euros, superando con creces a facturación do exercicio anterior. Agora, en este caso, sigue pendiente tamén da xeostabilidade, xeopolítica mundial, para saber do crecemento para o próximo ano, que sigue será, segundo eles, positivo. Este Grupo Malasa, insistimos, que é o que xa xera máis emprego aquí no noso concello, en Cerceda. Agora lembrámoslles do Bos Días Cole. Insistimos nesto porque se trata de un programa que o Concello de Cerceda pon a disposición de pais, nais ou tutores legais de nenos e nenas que queiran conciliar así a súa vida familiar e laboral. Tanto no Colexio Cruce de Cerceda como no Celso Emilio Ferreira da Silva se dispón deste servicio que pon a disposición o Concello de Cerceda. Consiste en que nenos e nenas podan ir ao colexio antes do horario lectivo para estar atendidos e facendo actividades con monitores ou incluso almorzar. Comenzan ás 7:30 da mañán en ambos os dous centros ata que comenzan as clases. Si queren ter máis información, solicitalo ou, en este caso, pedir cita, poden facelo a través dos servicios sociais do Concello. Poden chamar por teléfono ao 981 68 60 68 polas mañáns. En canto a doazón de sangue, lembrámoslles que se vostede quere doar sangue pode facelo no campo da Feira de Cerceda o luns 26 deste mes de xaneiro. En este caso, precisa de novo insistir no tema da doazón porque baixou ao longo da época do Nadal o índice de doacións que se pretende retomar para salvar vidas. Si queren doar sangue, luns 26 no campo da Feira de Cerceda pola tarde de 4 a 9.
E o Concello de Cerceda presta o servicio de recollida de residuos voluminosos porta a porta, aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa. Esta recollida realízase os últimos venres de cada mes, polo que corresponde a este venres que ven, o venres día 30, mellor dito, venres 30 deste mes de xaneiro, último venres de mes. Para facer uso deste servicio hai que chamar previamente á empresa concesionaria do Servicio de Recollida de Lixo, o 981 69 30 72, para dicir e informar do lugar no que se vai a depositar ese lixo voluminoso ou a cantidade que se vai a depositar. Ten que estar preparada, ten que estar ali, depositada, antes das 7 da mañán do día anterior. Queda totalmente prohibida facelo varios días antes. Isto é o recollida de residuos voluminosos porta a porta que ten o Concello de Cerceda. Venres 30, nova recollida. Falámosles agora de axudas porque a Xunta de Galicia, o Goberno galego, convocou de novo as axudas á natalidade. O Goberno galego volve a activar esta axuda para fomentar a natalidade na comunidade galega e que ten como obxectivo cubrir os gastos que supón o nacemento ou tamén por xestación, adopción ou acollemento. Esta cuantía desta axuda é de 1.200 euros durante o primeiro ano e logo iríase reducindo. O plazo da convocatoria actual termina o 31 de marzo. Teñen ata o 31 de marzo para solicitala, poden facelo a través do portal web da Xunta de Galicia. Xa foron máis de 120.000 as familias galegas que disfrutaron desta tarxeta Benvida, este programa implantado no 2016 co obxectivo de apoiar as familias cos gastos derivados do nacemento dun fillo, filla, da adopción ou a garda con fins adoptivos. Trátase dunha axuda inicial de 1.200 euros durante o primeiro ano de vida, aínda que se pode duplicar ata os 2.400 en caso de terceiro fillo ou seguintes. Están a tempo de solicitala, esta tarxeta Benvida por nacemento que a Xunta de Galicia outorga como axudas para incrementar a natalidade. Se alguén quere, pode facelo a través directamente da Xunta de Galicia na súa páxina web. E xa rematamos co tempo. Para mañán xoves continuaremos ca influencia das borrascas que están pasando continuamente polo noso país, pola nosa en este caso polo noso fronte, porque entran todas prácticamente polo Atlántico. Continúa a influencia destas borrascas centradas sucesivamente en frontes asociadas, que seguirán deixando probabilidade de precipitacións xerais en algúns momentos do día, poden ser insistentes ou persistentes. Haberá tamén para a xornada de mañán un lixeiro descenso das temperaturas, que será máis acusado xa a partir de pasado mañán venres, onde volverán a baixar. En canto á zona do mar, os ventos aí arreciarán e poderá haber temporal no mar. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción, quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.